Bienvenidos a todos y a todas a un nuevo programa de Cinefilia. Hoy empezamos hablando de las últimas novas que llegan desde el audiovisual galego. Siguen llegando bastantes boas novas desde el audiovisual galego. La última cortometraje del cineasta Eloy Domínguez, titulada Os Corpos, sigue o seu recorrido por festivales nacionales e internacionales. El filme acaba de recibir el premio a mejor cortometraje no Doc of the Bay Festival, Festival do Cine Documental Musical de Donosti. Os Corpos rodouse en Lafa, justo 10 días antes de los primeros casos confirmados de COVID-19 en Galicia. La misma productora de Os Corpos, Beli Martínez, participará en el Festival de Cannes con una cortometraje dirigida por Lois Patiño y Matías Piñeiro, titulada Sicoras. El filme inspírase en la tempestade de Shakespeare y puede considerarse un adianto de un proyecto más amplio y complejo que se convertirá pronto en una longometraje. O cineasta Dani de la Torre presentó un festival de Málaga a longometraje Life is Life, un filme que homenajea o fine dos 80, tendo moitas similitudes con clásicos como Os Goonies, Conta conmigo o Verano Azul. O filme rodouse casi integralmente na Ribeira Sacra e chegará a O Fines o día 13 de agosto. Ahora voy a dejar todo atrás, ¿no? Menudo día, chavales. Fue el mejor día de mi vida. A mediados de este mes de junio acabó la rodaje de Malencolía, o nuevo filme para televisión de Alfonso Zarauza. La película, que mistura terror y comedia, ten a provincia de Ourense como localización principal. A los micrófonos de Cinefilia, el director anunció que el filme se estreará con moita probabilidad en la vindeira edición de OUF. Ya tenemos, por ejemplo, la gente de, internacional de ventas de, ONS, ya tienen mucho interés en ver a peli enseguida, en cuanto teníamos una primera montase, porque te gustó mucho ONS, tengo muchas ganas de, ver esta. Si esa cosa resulta bien, pues seguramente empezará un camino a nivel internacional, en la que a presentación mundial hemos facela, espero que en el Festival de Ourense, este mes de octubre. A este hombre, ni malo ni bueno, ni mejor ni peor que otros, los imponderables de la vida le han puesto ante la trágica misión de convertirse en verdugo. La cosa empezó así. Te lo aviso, Antonio. Uno de estos días cojo la mitad de mis muebles y me voy. No le hagas caso, que para eso tú eres el hermano mayor. El hermano mayor, el hermano mayor. En esta casa, cuando se trata de pagar, soy yo el hermano mayor. Pagar, pagar. Como si no le diésemos nada a cambio al señorito. O Festival Internacional de Cine de Ourense fará una homenaje al director y guionista Luis García Berlanga, no centenario do seu nacemento. Na edición número 26 do certame Ourensán, celebraranse varios actos conmemorativos para lembrar o vínculo que unía o cineasta co-OUF. O festival acogerá una exposición fotográfica, rememorando a su presencia en Ourense durante la celebración de 2005. Además, proyectaráse un dos clásicos de su filmografía y, al mismo tiempo, una de las obras maestras del cinema español, o filme O Verdugo, de 1963. El Verdugo, un tema de grandes contrastes, donde la auténtica genialidad mezcla la amargura con la alegría más desbordada.
seguirá aberta hasta el 15 de julio a recepción de las cortometrajes para sección OUF en curto. Una de las condiciones para inscribir las obras es que estén realizadas en Galicia, dirigidas por una persona galega o un equipo galego. La novedad de este año es que habrá dos categorías a concurso, ficción y documental. También sigue abierta hasta el 15 de julio a recepción de longometrajes con una duración superior a 60 minutos. La inscripción de películas deberá hacerse por la página web de OUF o por las plataformas online de Fest Home y Click for Festivals. OUF celebrará entre el 24 de septiembre y el 2 de octubre. ¿Por qué camino? Porque tengo piernas. I see you over there. Yes, you. Come on over and let Zoltar be sharing with you your fortune. You can feel like you have absolutely... Por último, queremos lembrar que esta fin de semana llegará a salas de cine O Gran Camino, un documental narrado en primera persona por los cineastas ourensans Alba Prol y Raúl García. Una aventura de miles de kilómetros recorridos por los grandes roteiros a pé do mundo, con Camino de Santiago como referente. O director Raúl García está presente hoy en el plató de Cinefilia para hablar sobre el filme. Voltamos aquí al plató de Cinefilia. Hoy tenemos el placer de tener con nosotros el realizador, productor celanovés, Raúl García. ¿Qué tal, Raúl? Bienvenido a Cinefilia. Muchas gracias, Simone. Muy bien. Encantado de estar aquí contigo. Y nos también contigo. Además, tú estás aquí sobre todo porque vas a estrear ahí dentro de poco, este fin de semana, un documental que codirigiste con Alba Prol, O Gran Camino. ¿Cómo te sientes? Pues, ¿sabes como cuando los nenos ya compran la primera bicicleta? Pues igual, porque este documental, O Gran Camino, es un proyecto que llevamos dos años trabajando mucho. Es un documental que en principio fue diseñado para estar en televisiones, en plataformas, pero no contábamos con ir a cines. Y ahora, pues por las circunstancias, porque está gustando también en festivales por ahí fuera y tal, pues... Sí, está recibiendo varios premios por el mundo, ¿no? Sí, estamos... Creo que ya llevamos 25 selecciones en festivales, que es mucho para lo que contábamos, 11 premios ahora mismo y a ver si evoluciona esa y algún más. Entonces, gracias a eso, pues ofrecieronnos Super 8 a distribuidora de estrear en cines y... O 25 arrancamos en cines en Madrid, o 23 estrea Premier en Madrid también, y o 25 ya empezamos por todas las salas de España, progresivamente, poco a poco, porque evidentemente nos salimos con muchísimas copias, entonces nas nosas redes pues seguiremos comunicando cuando llega también a Galicia. Sí, además distribuir un documental o día de hoy es muy complicado, entonces también parabéns por llegar a salas de cine con documental. Es un premio, sí, sí. Para no ser un premio. Este documental recorre los caminos más importantes del mundo o algún de ellos, ¿no? Imagino que a selección de estos caminos, con Camino de Santiago también como de fondo, como referencia, fue complicado, ¿no? Escoger, ¿cómo fue el proceso en ese sentido? A ver, o documental parte do Camino de Santiago porque onde é o principio e o final. Diríamos que é como unha road movie, non? Sí. De arrancamos no mesmo lugar ou un viaxe do herói, aínda que nós non somos heróis, non? Un viaxe onde o herói parte do seu lugar de confort. O lugar de confort é Santiago, que é onde vivimos nós, os directores, Alba e máis eu, que somos os directores, pero ao mesmo tempo tamén somos o fío conductor da historia, non? Saímos de aí e viaxamos polo mundo para volver en ese proceso, pois intentar aprender algo da vida, non? Aprender algo da xente que te encontras neses camiños, porque os camiños non son máis que unha disculpa para contar historias da xente que hai en torno a eses camiños. A selección
era muy difícil seleccionar, además do Camiño de Santiago, tres camiños que fosen os máis importantes do mundo. Pero sí que teníamos unhas claves, e as claves en base ao Camiño de Santiago, que é un camiño por unha parte espiritual, evidentemente, un camiño natural tamén, un camiño cultural, pois queríamos, e un camiño de naturaleza, non? Entón, o que queríamos é buscar algúns camiños que fosen especificamente de cada unha destas vertentes. Entón, fomos, o primeiro dos camiños é o Pacific Crest Trail, que cruza desde México ata Canadá, son 4.000 e pico kilómetros, unha barbaridade, solo para hikers, para camiñantes experimentados. Ese camiño é especificamente natural, totalmente natural, de ir por a natureza, por alta montaña, tens que estar preparado. Entón, ese é o camiño natural. O camiño Inca, o que vai a Machu Picchu, é un camiño esencialmente cultural, porque é un camiño pois, que fala da civilización Inca, tamén tocamos moito o tema dos indígenas, da vida da xente que está en torno a ese camiño, e despois o camiño Kumano Kodo en Xapón é un camiño moi espiritual, moi de templos, moi de deses templos vermellos de espiritualidade, de moita xente maior que está facendo ese camiño incluso para prepararse para na última etapa da súa vida. Entonces buscábamos esas tres vertentes, a espiritual, a natural e a cultural, e o Camiño de Santiago é un pouco... Que reúne, non? Reúne as tres cousas. E como foi o proceso de rodaxe? Concentraste a rodaxe en cada camiño, logo decidiste despois na montaxe como construir a historia, ou tiñades xa máis ou menos un guión antes de salir de viaxe? Foi difícil o feito de decidir, e iso foi o proceso de grabación, edición, foi un proceso en sí que tamén nos ensinou a como acabar montando isto, pero era difícil decidir se o que íbamos a facer era o Camiño de Santiago como un fío conductor e flashbacks cara atrás a distintos camiños, ou facer os camiños linealmente, que directamente empece o primeiro, o americano, e despois pase a outro, e a outro. Era complicado, e entonces ao final optamos por un termo intermedio, que basicamente é o que che contei antes, de que unha viaxe do herói, onde os protagonistas parten do Camiño de Santiago, viaxan circularmente desde o Atlántico para o outro lado, e chegan outra vez por Europa a Santiago. E camiñastes de verdade moito tamén. Camiñamos moitísimo, sí, camiñamos moitísimo. Evidentemente, aínda que non somos a cara, a imaxe do documental, e parece que somos tamén nos o fío conductor, os que contamos a historia, pois parece que somos nos solos os que vamos, e non vamos nos solos, porque é imposible, non? Entón, tiñamos apoio, tiñamos equipos de apoio con producción, tiñamos xente que levaba o dron, equipo de grabación, non? Pero decidimos facelos para experimentar de verdade o que supoñía. Non podíamos gravar seis meses, que é o que leva o Pacific Crest Trail en Estados Unidos, camiñalo enteiro. Entón, decidimos facer un camiño que é o primitivo, que é o camiño de John Muir, que empeza en Yosemite, no Parque Nacional, e vai cara ao sur. Son moitos kilómetros que camiñamos, moitísimos, poden ser 400 kilómetros, así, moitos kilómetros. O Camiño Inca é obrigatorio, non tens outra opción. Se queres gravalo, se xa o equipo que sexa, xa sexamos nós, se xa a BBC, ten que facelo andando, porque non hai ningún medio de transporte posible, entón había que facelo, e levábamos porteadores que levaban equipo, mal de altura, había que ir pouco a pouco para evitar o mal de altura que sufrimos nas nosas carnes, e así. Entón, fomos facendo os camiños enteiros, non, pero fomos facendo etapas dos camiños, e camiñamos moito, non sei, moitísimo. E rodastes moito tamén, imagino a cantidade de imaxe que despois houve que seleccionar e renunciar tamén, porque o cine moitas veces dicen que é a arte da renuncia, non? Imagino, no montaxe. É que o peligro era, primeiro, xa tiñamos un hándicap. Nestes camiños no que estás illado de todo durante a mellor unha semana, tens que cargar con un montón de baterías, tens que cargar con tarxetas para gravar, tens que cargar con todo.
e tens que medirte, porque se non, se gravas demais, pode que se te acabe no momento en que necesitas máis, porque tens unha entrevista maravillosa que non, porque as entrevistas son ti sabelo ben, as entrevistas é o que máis tempo leva, non? Entón, había que medirse, as tarxetas, había que medir as baterías, a carga das baterías e todo iso. Pero aínda así gravamos unha barbaridade. O sea, horas e horas de brutos. Tantas que cando a distribuidora que nos propuso facer isto, convertilo nunha serie en donde cada camiño fose unha serie, nos preguntou: "Credes que podemos volver outra vez a rodar a eses camiños para convertir este documental, que son 80 minutos, nunha serie?" E dixemos: "É que non hai que volver a rodar nada. Xa hai material para facer capítulos de 52 minutos de sobra." Sí, sí. A verdade que sí que... Eso pasa en outros documentais, sí, moitas sí. veces. E que tipo de cámaras utilizastes para o camiño? Algo que fora cómodo a vez e tamén eficiente, non? Efectivamente. O tema das cámaras, como tens que cargar con elas, pois usamos variedade de cámaras. Desde Red One, que hai cámara Red One nos sitios onde podíamos permitirnos ir co equipo en coche a localizar, pois, a Los Ángeles para localizar Estados Unidos, Red One, porque aí podes usalo, non hai ningún problema, son cámaras pesadas, requiren máis, pero vas en coche, non hai problema. Pero despois, cando tens que cargar con elas, non te podes levar un equipo de Red One ás costas. Entón, usamos, por exemplo, a Blackmagic, a Pocket Cinema Cámara de 6K, que dá unha resolución brutal grabando en archivos RAW, en cine. Usamos tamén a Sony A7S3, no último que fixemos, que acababa de salir e recén a compramos, porque en condicións de baixa luz é moi maravilla, é unha pasada. Bueno, e despois tamén as cámaras do dron, os drons teñen cámaras pequenas, pero funcionan ben, se non teñen baixas luces e tal. Hai moita mestura de cámaras, pero pensamos que ao final non se nota moito esa diferencia de textura cando falas de velo o documental en cines. Ti tes moita experiencia, bastante experiencia, xa traballaches en distintos programas, como realizador, como montador, como guionista, tamén en algúns programas máis recén da Televisión de Galicia, eu penso en Anacos de Vida ou Cospes na Terra, por exemplo. No? Imagino que todas esas experiencias te aportaron, no? a hora de realizar este documental, no? un pouco máis ambicioso, quizás. Sí, por exemplo, en Anacos de Vida, que precisamente Alba Prol, a codirectora do documental e a presentadora, xunto con Asael Álvarez, que tamén o productor, sí, pois, que vino aquí no plató de Cinefilia, entrevistado hai dous meses, máis ou menos. Mira, pois a ser o productor, tamén é o condutor do programa e un pouco o creador do programa, pois nese programa xa estás rodado e o que necesitaban basicamente era pois esa experiencia que tes de facer moitos programas do estilo para sacalo adiante. Era un programa novo, entonces había que sacalo adiante de alguna maneira sin que fose eso que dices ti de gravar miles de horas, non? Entonces había que estructuralo ben para poder rodar nunha semana cada capítulo, cousas así, que foi un pouco a miña función nese sentido, e tamén editar, ver como por onde iban os tiros. Con respecto a Cospes na Terra, é un programa que me chamaron, pero xa estaba moi rodado, xa levaba moitos anos en antena, pero me dixeron si quería contribuir, se darlle un aire novo a algúns capítulos e tal, e podía en ese momento, entonces pois aportei o que pude. Hai un proxecto tamén que fixaches aquí en Ourense, que eu lembro, un proxecto de hai 8 ou 9 anos máis ou menos pasaron xa, que é El Quid, no? Unha webserie que se gravou aquí, eu creo que foi unha das primeiras webserie que se gravaron en Galicia, no? nesos anos. Por lo menos foi a primeira ourensana, creo. Sí. Que recordos tes desta experiencia? Eso foi un regaliño, unha cousa maravillosa que nos pasou. El Quid foi, recordo con moitísimo cariño, porque foi como se tiveses 16 anos e te vas de campamento de cine a facer unha rodaxe onde ninguén cobraba nada, ninguén, o sea, todo era voluntariamente, sí, todos estábamos por facer algo que nos gustaba, sin ningún tipo de pretensión de vendelo a ningún sitio nin nada, era facer unha webserie. Te razón, non sei se sería a primeira, pero sí que é certo que daquela época era das primeiras webseries que se facían.
Con Bruno Nieto, que era o co-director, o equipo maravilloso de moita xente que estivo colaborando. Ti tamén andarías por ali algún día, alguna vez. O sea, foi como xuntarse moitísima xente que nos gusta o audiovisual e facer pois unha homenaxe ao cine que nos gustaba, o cine negro, era en branco e negro, era unha locura nesta época e tal, e foi moi bonito. E en que proxectos estás a traballar agora? Aparte da distribución, que imagino que isto xa te está envolvendo por completo o día a día, non? Sí, agora mesmo, por suposto, totalmente focalizado, sin intentar que a xente acuda aos cines, a ver se somos unha productora pequeniña, o documental non pode competir cunha superproducción de Hollywood, evidentemente, en cines, entón o que estamos intentando é que se a xente se anime a ir ás salas, a ver se nos mantemos por menos unha semaninha en cada sitio e así, sería maravilloso, non? Pero, máis alá diso, este proxecto convertiuse nunha serie, e esa serie, grazas a unha distribuidora que se chama Off the Fence, que é unha distribuidora londinense que nos está intentando mover en plataformas, pois nos dixeron convertido en serie. E entonces a partir de aí dixemos, vale, pois cada capítulo unha serie e o que estamos facendo é xa empezando a facer research e grabacións dos seguintes capítulos. De feito, fai moi pouquiño tempo que acabamos de chegar de Turquía para facer unha ruta ali que se chama Ruta Alicia, que tamén según, creo que é o New York Times ou o Times, que adique unha das rutas mellores do mundo. E estamos con iso. Pois parabéns unha vez máis e moitas grazas por estar conosco, que sigades de camiño con moitos éxitos e cando queredes, xa con Alba tamén, máis adiante, voltar aquí ao plató de Cinefilia para conversar de novo todos xuntos. Gracias a ti, Simone, grazas, enhoraboa por o superprograma que tes, por ese mestre Mateo supermerecido e todo. Graciñas. E agora imos a repasar as últimas novidades que chegan dende a carteleira do cinema comercial e as plataformas digitais. A combination of country music and gospel and rhythm and blues all combined. As a child I was influenced by all of that. Estreouse en Netflix a miniserie documental sobre Elvis Presley, producida por HBO no 2018, pero aínda inédita en España. A serie repasa a vida artística do rei do rock and roll, dende a súa difícil infancia en Tupelo. Recorre as primeiras experiencias de grabación no Sun Studio de Sam Phillips en Memphis, céntrase sobre os éxitos ata chegar á decadencia dos últimos anos. É unha serie documental moi falada, onde a voz en off é tan presente como a música. Bruce Springsteen, Tom Petty e moitos máis artistas, xunto con Priscilla Presley, poñen o comento a un amplo abanico de imaxes de arquivo. A docuserie céntrase sobre a evolución musical do artista, deixando dun lado moitos dos aspectos máis oscuros da súa biografía. Non engade nada novo para os fans de Elvis, pero podería considerarse como un adianto ao biopic dirixido por Baz Luhrmann, que verá a luz o próximo anno. The people who mean it are generally the ones who are processing some kind of loss. And we connect to it. No matter how frustrating the lapses in his career have been, he remains an artist, an American artist. Elvis was a searcher. He said to me, I want to be able to reach and feel what we all go through as human beings. Right now. Thank you.
Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!